No seu taller de Sarria, Manuel Olmo construe o seu último carro galego. O eixo se non vai ben escuadrado, ben desempenado, despois ves un perdido para sacar a roda de leite. As cámaras da Fundación TIC seguiron o proceso paso a paso, guiadas pola narración do fragueiro do Incio. Esta línea é onde se quita todas as medidas do carro, esta línea. Non hai outra forma de facer de que o carro camiñe dereito sin facelo con o arreglo desa línea, para facer os cuadros, para todo. Ten que quedar moi ben mangado, non pode quedar mal. É que ten que quedar moi centrado, é que quedar moi ben. E isto é un secreto que naido sabe. O documental proxectouse na Casa da Cultura de Sarria. Eu tiña 17, 18 anos cando fixen o primeiro carro. Que eu non aprendín a carpintería a nada, nin a carpintería nin a outra cosa, non aprendín a nada. Esta experiencia de facer este último foi un antoxo dun amigo que se entuxou que fixese un carro el. A labor deste home foi espectacular, el dedícase a parte de facer carros, tamén ten, por exemplo, restauración de coches, é un señor que leva moitos anos traballando tamén coa madeira, é un placer para nós ter xente como esta en Sarria, tamén temos maquetistas, fai pouco tuvemos aquí a feira de anticuarios, en donde estuveron expostos tamén artesanos que fan maquetas, tanto en ferro, como en madeira, como en cantería, entonces Sarria, bueno, é unha cuna de artesáns. Foron varios días de coidada grabación feita na procura dun documento audiovisual histórico. Pareceme un grandísimo traballo, o que se fai, sobre todo dende a Fundación TIC, a grabación deste documental, para manter viva na memoria un oficio que corre o risco de perderse. A labor que fai Manuel pois, é magnífica, felicitalo polo seu traballo, por ter todo eso na memoria. Engalanado para a ocasión, o carro paseou por Sarria amosando o bo facer do seu creador. Non canta na xa ninguén.